Ola, sou Nicolás Fernández, enxeñeiro técnico agrícola. Estamos hoxe en Río para inaugurar esta parcela que é a horta laboratorio A Peza de Río. Vai servir para a plantación de distintas especies hortícolas que se utilizaron de xeito tradicional na horta galega dende sempre. E ademais vamos a dedicar unha pequena zona da parcela para cultivar hortícolas que sirva de xeito experimental para tamén probar algúns cultivos como poden ser cacahuete, boniato, ver como se adaptan á zona e despois que a xente con conocimiento de causa poda empregalos nas hortas familiares. Tamén que sirva para recuperar cultivos que foron importantes antaño, como garbanzo, lentella, ver se adaptan ben e xa digo que lle sirvan a eles para empregar nas súas hortas. Esa será a finalidade da horta.